Exército. Ola, parroquia! Benvidos e benvidas outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que volven do Erasmo pronunciando todos os anglicismos con acento inglés. Para vos vai este programa. De viaxes, de anglicismos, de Erasmus, imos falar hoxe. De orgasmus. Pero este señor por que se mete na intervención se ainda non o presentei, que rompe racha Sabes que o fago rollo. sempre. A propósito, non? Sí. Para a próxima vez baixas un micro e hasta que lle presente diga Miguel. Non me nada. levantes, vale? E claro, para falar de Erasmus non hai nada mellor que ter dous mequemeques que tampouco foron nunca de Erasmus. Así que nada, con todas vos, Lidia Veiga Hola. e Miguel Gómez Abad. Hola, que tal? É que chiva a dicir... Hola, que tal? Déxame Hola, falar. hola, No, vamos déxame o libro. É que chiva a comentar que outro programa máis no que teño pouco ou nada que aportar. É que, non sei, voume dedicar a facer chistes sin sentido e aleatorios o resto do programa, porque non sei que aportar. Eu non me fun de Erasmus. O programa é así. Eu o máis cerca de Erasmus que estiven foi irme a pasar un Nadal a Mariña Lucenses en calefacción. Foi o máis cerca que Pero estiven. que nin ti foches ao Erasmus, nin eu fun ao Erasmus, nin Lidia foi. Bueno, Pero Lidia, espera. cándeme que me que facer un programa do que non temos ni idea a nivel de investigación e de documentación. O máis mequemeque é falar de cousas que non sabemos. Así que... E Bueno, vos sí. vades vos a comer toda a copla. Eso sí, eso sí. Pero, Bueno. pero seguramente os mequemeques que nos estean escoitando é xente formada, xente que ve o mundo, que colleu as maletas, fixo incluso un interraíl ao mellor. Toma. Pois esta xente sabe do que imos falar. E posiblemente van a comentar, pero que falan os Claro, chorros claro. estes? A ver, eu viaxei, pero non fun de Erasmus especificamente, claro. Onde viaxaches? A Salvaterra do Miño non vale. No, por si se pensaba que era un destos que quedaban na casa e que non Para abriuse nada. as fronteiras e tal, e que non quere sair fora, así que quero. Polo menos a Portugal foches. Portugal fun, fun a Alemanha, Italia, A Cataluña. a Cataluña tamén fun, que bueno, é exterior, claro, tamén. E o País Vasco é exterior tamén. Sí. Sí. Eu pa min, de Pedrafita para fora é todo internacional. Vale, bien, me parece correcto esa apreciación. Pasa que non che cliquean o pasaporte. Esto sí que non me gustou nada. O de... Cando me fun eu a Londres toda contenta con o meu pasaporte para que me fixeran e me puxeran unha pegatina chuli. Non, eso non pasa. Por qué? Por o Brexit. Por que o audiovisual fai tanto daño? Eu quería unha pegatina chula. Pero fancho. Non me fuxeron nada, un sello feo aí. Ah, feo, claro. Pero eu claro. quería unha pegatina tipo, non sei, Unha pegatina? co Big Ben, con algo referencial ao país ao que vas. Pero no pasaporte Claro. poñen o sello que o país quixo poñer. Cutre. A mellor ese é o problema. Esos é que fai moito dano pelis como Fuga de Cerebros. Sí. Son os que se van. Ou a de Road Trip esta de os americanos que se É van verdad. por Europa a facer o tonto. É que claro, nós somos desa xeración da época Instagram de viaxar. Vos acordades Instagram, eu que sei, 2015, o mellor sería 2014, 2015, que era un montón de Instagramers co seu pasaporte aí super cuñado, que é o que dis ti, non? Aí con cuños de todo o mundo. Sí. Non Sí. hai cartos para viaxar. Vase, empezando por aí. E despois que a Unión Europea ten as fronteiras abertas e non podes irse ya, nada. Xa, isto non é. E logo tamén xente competindo que eso sí que o vin o cal é o pasaporte máis bonito, o país de procedencia do pasaporte máis bonito. Ah, xa ves. Que hai algúns que teñen O animaliños. noso é feo de Sí, carallo. o noso é feo. Que, por certo, está prohibido supuestamente pegarlle pegatinas ao pasaporte, algo que me parece Ah, horrible. sí. Sí, Ah. porque por encima de que os sellos son feos, non o podes personalizar un pouquiño. É verdad. Non sei, É verdad de repente que unha pegatina de Shin-chan. Pero multan ou que, no? Sí, no, que podes... sí. É No, certo. o sea, non poden cho dar por non válido cando vayas a querer salir fora do país. Que ten o pasaporte español nas páxinas de dentro? Porque eu sei que hai outros países que, por exemplo, teñen animais do país, Claro. pero o español non sei o que ten. Ten un toro de Osborne. non, no. Imaginaste. Molaría, é unha flamenca na seguinte. Non me lembro. Sei que é como un tono así verdoso, Sí, pero... bastante aburrido. Sí, dentro ten que ter debuxos, eso O seguro. pasaporte agora mismo español é feo como un, bueno, iba a decir como un campo broscas, é feo como un, como é que podería ser feo? Como un bicho. No, Como os bichos son como bonitos. un tardígrado. Como unha suela de zapato. E a maiores ten como certo olor, olor
a faria, a puro. No. Como algo así rancio. Como rancio A ver, sí. como país. Hai que decir que lle cambiaron nos DNIs verédelo, xa non somos España, Somos reino. somos reino. Ojo, cuida. Sodes súbditos e súbditas de un rei. E punch. Que iso é jodido, 2025 de ser súbdito é duro. Pero de reino leva Pero tempo xa, ¿no? O sea, non é novidade de isto. No, haberá un... Bueno, é verdad, xa vai. Hai uns Hostia, anos, xa vai, que estamos que a veces 5 anos, haberá. Muchísimo. Eu creo Hombre. que es Mi má, es como pre- corre o do reino creo que é prepandémico, que xa No, Xa no, está a princesa acabando era- sí. as Apro- súas gestións militares. Aprovecharon a pandemia para meter o Nos que a criamos, Claro. nos que demos ese pan de cada día e temos Esos aí xa. millonciños para que comprara as chuches. Sí. Me as gestionara ben, porque pobriña. E agora temos aí montado no barco. Mira, que orgulloso estamos, Vaya, por un biquiño, Leona. Que malo ten que estar pasando a distancia. Ten que botar pouco donde... Erasmus vexo hoxe. Sí, claro, ahora Claro. que non estamos falando vale. nada do tema principal, que era de falar do Erasmus. E para empezar a falar do Erasmus, o primeiro que un futuro Erasmus fai é primeiro planear onde vai. Para a xente que non sepa o que é un Erasmus, que a mellor hai xente que non sabe o que é un Erasmus, é unha estancia académica das persoas que están estudando na universidade fora de España. Podes ir a calquera país europeo e ali te botas alrededor de 6 meses, 9, facendo o que ti queres. Podes estudar. Hainos de ou 3 podes tamén, facer- Hainos de 3, correcto, hai de De 4, de cuatrimestre. No, cuatrimestres, perdón, Sí. cuatrimestres. Pero escúitame, sabes, é dicir, a palabra Erasmus de que ven? Dun señor. Ai, eu pensei que ibas decir as siglas, porque todo o mundo cae nas siglas. Ah, sí. Sí, porque ten unhas siglas tamén. É referencial a unhas Sí. siglas. Sí. Ah, mira, eso non sabía. Ahora mesmo non sei dicir cales eran, pero son referenciales a elas. Contanos, porque seguramente eso tes preparado. Sí, no, tampouco tanto. Que busquei porque me parecía interesante, porque eu sempre non entendín a diferencia entre Erasmus e Erasmus Plus. Alguén mo comenta? Isto, é dicir, o Plus ten unha suscripción como a Movistar ou como vai os... Claro, es el Netflix sin anuncios. Ves o fútbol. É dicir, si pagas un pouquiño máis, accedes a máis lugares aos que podes ir, Claro. ou como vai? Desbloqueense máis países. Desbloqueas países de ricos. Si no te toca ir a Eslovenia. Molaría que estás no Erasmus, de repente pagas e se che amplía como un mapa. Unha Claro. pulserita Vips para É como entrar en todos cando lados. chegas ao acto 2 dos videoxogos e se abre o mapa máis e a niebla de guerra se despeja. Sí, exacto. Me encanta. No, pero ven de Erasmo de Roderman, dun sitio. Dun señor. Un señor, un filósofo en concreto, Vale. que estaba, que estaba... Un viva la vida. Non lle gustaba moito o dogmatismo, e foi por aí, pois, a muchísimas universidades, supoño que ca súa doutrina e con su movida, e dixeron, pois mira, xa que se moveu tanto este señor, vamos a facer un programa que o poña en honra. Imagínate- Como no, un hombre. Imaginaste que foras... Claro, que estaba pensando... A sorpresa sería que fora Erasma. Claro. ¿Sabes? Señoras estudiando no medievo. ¿Qué? Imaginaste que Erasmus se movera polo Erasmo. Erasmo se Que sona movera igual que orgasmo. Que Claro. despois fixos Erasmus Orgasmus. Que es como moi Orgasmus. Wingardium Leviosa, sabes? Pero... É que diso iso falaremos, que os motivos sexan os mesmos polos que hoxe a chavalada tamén fai Erasmus. Que, por exemplo, é o orgasmus. Pero eso sí que é un pouco mito, Eu creo que si... No, que toma unha Sí. cousa. Si queres foder de todos os lados. Eso Claro, sí. claro. Bueno, No. eu discrepo. Tamén nós, porque eu creo que a nosa raza del reino español liga moito fora, No, é Galiza, é Galiza. Aquí duro. Claro, pero igual si está tan metido no colectivo que a xente vai o que todo mundo como que É ten de eso eso metido dentro. Vamos ir por orde porque se non estamos. Vale. Primeira pregunta. Vos, se tiverades que, agora mesmo, escoller un país de Erasmus, cal escolleríades e por qué? É un barato, rodeado de outros países Vale, baratos. é un motivo. É un país barato rodeado de Por países qué? baratos. Por qué? Porque non teño cartos. Joder. E non sei que axuda me van a dar. De feito, Claro. hai moitas veces que Claro. Pero eu pensei que ibas a decir, no, para viaxar No. máis, é máis barato o transporte, é máis barato Isto é bastante comer. común e tamén é bastante depresivo, que ao principio que faz cando chegas, creo que a xente compara as súas axudas dos seus respectivos Total. países Ah. de orixen e din, pois a min en España danme 500 euros e logo ven outro, o británico, a min dame 1500 e dis tú, dio! E aquí hai unha diferencia moi grande. Non sabía iso, mira, estamos Claro, aprendendo. uns compran espaguetis e outros tortiglioni. Es que a cousa cambia. Outros comen de restaurante todos os días e ti pues, Pasta. a pasta con atún e tal. Aínda así, bueno, supoño que deso falaremos, pero bueno, eu creo que os Erasmus permítente como desarrollar técnicas de supervivencia na cociña. E ti, a que país irías? No? A Cataluña.
Pero No, eso ese é Sicue. Eso é Séneca, ¿no? No, porque Sicue, todo é conta. Sicue, esa Iría cambiaron a Barna en vale. concreto, porque tiño ali ao meu mellor amigo, entonces tiría... Non vale. Joder. Ese é Sicue. Se- Hoxe non falamos de Sicue. Hoxe Punto falamos número 1. Ma, Non penso te xuntes con españois e te vas fora. No, si penso queres aprender Italia, idioma. Italia. Xa é un viaxe que teño Que pendente de parte, facer. que parte? Porque hai moita diferencia entre ir a Nápoles, a Nápoles aí ou Home, se me deixaran estar ir a en un pueblo, pero Florencia. no pueblo non creo que haya universidade, así que Roma, me imagino, porque así podría Roma? bichear. Que No, sei, Roma eu que moito sei. turisteo. Eu me iría a unha destas máis Florencia, Milán. Turín, unha industrial aí que non quero ver turistas, porque Que xa teño tuvera- turistas aquí en Santiago, non quero irme a un sitio no que haya máis Que turistas. tuvera boas conexións de transporte, porque moito no sitio non iba a estar, probablemente. Claro. Sabes? Bueno, non está mal, non está mal. Non sei, é que eu quería ir a Cataluña. E non tedes outra... É o centro de Europa, eu por aí por Intentaron en 2018, saliulles mal, pero senón... Pero e vos preguntar, que motivación, aparte desa, porque sabemos que moitos dos estudantes que van a estudar fora é para sacar asignaturas que non deron sacado na carreira, porque aquí ao mellor son chungas. Subir a media. Para subir a media, Subir a porque media. sabemos que os que veñen de Erasmus veñen coa media inflada. Sí. E claro, pues claro, chegan aquí E con cartas de collen recomendación. as prácticas que E con queren. cartas de recomendación Eso. tamén de profesores de alí, por comerlle a olla e facerlle o, sabes? Como facerlle a sabemos- pelota e tal. Sabemos perfectamente que ali o único que fan é PowerPoints de porque me gusta a tortilla e pouco máis, eso sabes. Pero tamén hai unha diferenciación entre ir a países do leste moi solicitados ou a outros países como, por exemplo, Italia. Eu creo que o norte de Italia é difícil. Ya ves. Alemania e Reino Unido e Francia son chungos para ir de Erasmus. A Ou xente eso non nos digo. suele pedir, Non nos suele perder porque aí non hai festa, hai que estudar. Ah, vale, claro. Aí hai que estudar. Gestionamos. Eso din. Gestionamos. Eso Eu por din. eso non fun, non me rayei. Paso da vida. No, agora me Pero- gustado ir, pero non coincideu. Xa, a ver, é unha experiencia bonita. Ou tiñes cousas que facer aquí, que tamén Sí, é a min foi o que me pasou principalmente. É que non atopei un destino que tuvera unha formación que a min me fora prestar. E total, mira, dixen eu, pois para ir para fora. Algo investigaches, Pues, entonces. Sí, hombre, claro, mandei mails para mandei mails Claro. para É que botan, a veces cando estás buscando, como faz ese primeiro contacto de mails con residencias e con tal, empezan a ver caos, problemas e dices, non quero saber nada, que vou acabar debaixo dun ponte e non pode ser. vou vos a decir E colles medo, sabes? unha motivación de por que eu tampouco fun. E para A min ver. era perder o ano En que En plan? sentido? académico. Ah, bueno, vale. Era Pero porque ir tú ibas a como- non ibas- estudar. ibas- lle pega tanto preconcebido, que ibas es que lle pega tanto que a presuizoso. súa movida fora non aprende lo suficiente. Cállate. ¿Sabes? En plan, Cállate. Y el friquiño de turno, en plan, mira, no pienso irme. ¿Dónde metemos para Porque, estudar? claro, vou volver con 3 Este puntos... temario me parece insuficiente. Vou volver con 3 puntos menos no CI por culpa das borracheras e... Vou vir con outro acento a ver se non me vai pasar o CDK4. No, pero bueno, esa era unha motivación. Claro, igual tiñas medo que te quitaran o CLK4 por Es sair que, fora, un ano, non? Hai xente que vai fora un ano e volve falando como con outro acento. Sí, eso Pasa flipas. a xente que vai a Madrid. Sí, Non lle sí. vai pasar. É que eu lles faría cuarentena a toda esa xente. Din Scarface, cosas así. Claro, eu a toda a xente que vende, que volve do Erasmus de tal, que veñen a tocar os huevos con sus movidas, cuarentena, barra de seguridade, 2 meses hasta que se calmen. E logo retomamos contacto. Vamos a falar agora das persoas, tanto que xa están de Erasmus, como as persoas que veñen de Erasmus. Porque ao mellor nós non fomos de Erasmus, pero tíamos que aturar os Erasmus. Por favor, Claro. sí, é que eu era a sección que traía. A ver, Bueno, por sección favor. non como tal, pero é que eu iba vos decir, como nunca fun de Erasmus, eu tuve a sorte, porque foi unha sorte, de que sí convivín cun Erasmus que veu ao noso piso e estuvo ali conmigo, con o mellor amigo, con outra compañeira e tú, Ana, que che mando un saludo, non vas ver isto na vida porque estás en Turquía, non sabes o que estou dicindo, pero, en fin. E resulta que conocín a un dos meus actuales mellores amigos grazas a que tú, Ana, me pareceu unha persona perfecta para encaixar co meu compañeiro de clase, Iago, que te quero un montón, que ve o Ui, programa, ui, ademais. ui, pitonizo, Entonces, eu o que fixen foi xuntar a estas dúas persoas, se unieron en matrimonio, santísimo matrimonio, non de verdad. Ah. Durante bastantes anos, ademais, e el foi moitas veces a Turquía e todo. Non vou contar aquí a súa vida privada, non? Ese é Pero o próximo siguiente. pero gracias a este Erasmus, a tu Ana, conocín a unha das persoas máis importantes da miña vida, que era galego. ¿No? A mí o que me está sorprendendo Curiosamente. é que un Erasmus che abrirse as portas, porque se algo sabemos é que os Erasmus son super cerrados. Bueno, Dis. no, depende. Bueno, neste caso, a miña compañera era, claro, tamén é certo que a cultura era moi diferente, pero o primeiro que fixemos foi aprenderlle tacos.
Eso é mítico Tacos de... a mansalva. Tacos de carne, tacos de pemento. No, e veu a nai e fixonos real kebab. Oh. The original one. Wow. Sí, sí, cociñonos ali kebab. Buah, fixonos unha comida turca que Qué rico. podedes flipar. Sí, sí, comimos con yogur. Es Que que, ali bueno, claro, o acompañan con grego. yogur. Sí, sí, sí. Ai, Pero que, increíble. o que os decía é que a miña experiencia, e a túa tamén, así que non digas, no, O que me cago en tal. que os Erasmus, polo menos os que viven aquí en Compostela, eles teñen as súas festas, Claro. teñen os seus grupos, teñen os seus rollos. E cando alguén nativo intenta como incluso metelos no teu grupo, costa. Non eres suficientemente Erasmus. Claro, é como que teñen as súas movidas, eles viven no Porque, seu son, mundo aparte. porque é un rollo familiar, porque empatizan entre eles, ti non lles vas a aportar. Coño, pero ti se vas a un país e o que queres é un pouco aprender dos outros. Eu intentaría buscar contacto cos nativos, pero si me rechazan... Mira, que nós lle- tivemos dous Erasmus alemáns que intentamos meter no noso grupo de amigos Sí. ali de clase. E a verdade é que nun principio sí que viñan a cousas e tal, pero despois xa como que se foron co resto de... Porque Pois xa para como- non ser a excusa perfecta ter un Erasmus na casa, Porque era un rollo de vamos a integrala, vamos a facer Claro, ese é guai. festas, vamos a levar non sei donde, sabes, era... E ela invitaba as súas festas Erasmus. Es que ela encantaba facer vida con nós. Entonces, tampouco facía moitísima vida Erasmus como tal. Bueno, fixo un Erasmus moi bo, Sí. con xente nativa. Sí. O peor sería que estuvera solo con outros Erasmus. Claro, xuntarse cos teus dos teu país fora, é que Sí. eso non ten moito... Eu ten sentido, ten vouche sentido. recordar unha anécdota. A ver. Sabes cal é? No. Os Erasmus e algo tamén se recoñece é que fan unhas festas de la hostia. Sí, vale. Non te acordas? Pode ser. Mononucleosis. Xa está. Bueno, mellor. Festa de gérmenes. Montepío 2013 a mellor sería Sí, porque... sí, 2013... unha casa Sí, sí, vale. chea de xente. Sí, vale, tampouco Xente tan- saindo polas ventás, casi. En plan parkour. Sí, non sí. te Balconing. Sí, me lembro perfectamente. Sí, sí. Un baño escangallado roto, pero escangallado está partido o baño roto. Sí, sí, sí. Auga todo polo un primeiro piso. Era unha das mellores festas da miña vida. Foi. Xa, ti... Foi unha das mellores festas. Pois da eu miña non a recordo tan... vida. Foi genial. A mí, eu sin máis. Oh, Eu porque tiña a novedade esa destructiva, pero a mí non me gusta destruir, entonces non participé. Para que non o sepa, Montepío é onde está a casa presidencial da Sí, Xunta. sí, sí. Vale, ao lado de Montepío, desa casa presidencial que está super protexida en teoría, hai máis casiñas. Hai moitas cámaras de seguridade por ali. Hai moitas cámaras, hai policía ali todo o día. Sí, sí. Había unha casa. Esa casa era de Erasmus, de unha rama... De Erasmo, pero ao final acabou aquí Sí, en sí, o Galicia. tipo, o tipo Sí, bueno, era de Erasmus, sí, sí. Era de Romanía, unha rapaza de Vigo, montaron unha festa criminal. As dúas solas. Sí, No, de Erasmus. Sí, bueno, de Erasmus, veu xente de Erasmus. O tema é que veu máis xente local. E era unha casa de dous andares cheo de xente, pero a rúa tamén chea de xente. Macrofest. Unha É macro verdade, é o máis cerca que estivemos de mítica festa de fraternidade americana. Sí. Iba che dicir, Foi había, para saber se era unha boa festa, é como dúas cousas. Había vasos vermellos Non era tan e americano. había xente bebendo cerveza boca abaixo. No, pero había xente xogando o beer pong e estas cousas. ¿no? Ves? Sí, pode ser. Ves? Había de todo. Mítico yo nunca. Sí. Sí, pero había 1000 grupos dentro de grupos. Eu creo que non coñecían ni a mitad de xente que estaba aí. Elas, Eu digo. non me acordo. Non sei, era imposible coñecer a 60 personas. Coñecelas, sabes, coñecelas de amistad, sabes? Eu só sei que eu estaba nun cuarto con máis xente que creo que estabas ti. Saímos despois. Había pouca luz nese Había cuarto. pouca luz. Cuarto oscuro. E saímos e a festa era xa un desmadre total. E era por culpa dos Erasmus. Sí, sí. Bueno, é verdade, a ver, Destrozaron ao, todo. ao final acabate como salpicando, ¿no? Ao estar nunha cidade universitaria, pues ese espírito Erasmus te acaba salpicando aínda que non vayas fora, eso é verdade. Pero a escoitame, experiencia non é a mesma, claro. Este rollo de que tamén a xente da fora ubica a los españoles como peña festeira, ¿no? E ven aquí e realmente son eles que veñen con ganas de festa e a provocan, sabes? Sí, sí. Que nos, a ver, tamén é certo que nos das a man e collemos o brazo entero. Eu non Eso é quería, verdad, pero eu non quería, pero Non. obligáronme. Totalmente. Fuches obligado ese día logo. Non me acordo, pero a mí pode ser, porque eu non era de salir, así que pode ser. Sí, pero eu tampouco era de salir e... E ti tiñas novia, tiña novia. Ai, sí. Daquela non. Sí, te gustaba unha chica da festa. Por eso fomos. Pero que ten que ver que me guste unha chica da suposta festa a ter... Pero era Erasmus. No, non era Erasmus. Non ves? Non era Tira Erasmus, pulas non? daqui, xa non colle a unha na que haya posibilidade de que haya relación a distancia. No, Nada. Abriches un melón enorme. Que pasa coas persoas que están saindo con alguén e de repente
unha parte da parella vai de Erasmus. Que se fai en esa situación? Irse con ela por detrás, coller o mismo avión e todo, no. Que faríades vos? Depende. Se a vosa parella ahora mesmo estades saindo con alguén e de repente vos di que me deron Erasmus, voume a, non sei, Budapest, Sí. 6 meses. Sabemos que Budapest é un sitio para emborracharse solo, aprender cero. Vale. Como continúa a relación? Dicir, non pasa nada, espérote cando volvas. A día de hoxe con os 27 anos Claro, é que ahora diría, somos caralludo, teño cama en Budapest. E iríame, pois, a vir unha semana, dúas, es que poidera. E de tan ricamente. Naquel momento, non me fiaba nin de min misma. Claro. O problema non era a persoa Claro, que marchaba, sabes. era eu. Estaba, verdade que sabes, sí, un que nesa época poñeme as camisetas do revés, como iba eu a dialogar na distancia. É que sabemos que non hai... Eu tamén o digo sempre, que moitas veces equivócome, pero non moitas veces tamén. As persoas que chegan á universidade con parella duran pouco. Duran pouco. Que chegan en plan que no primeiro ano teñen parella xa. No, que no instituto son parella. Claro, entendo. Incluso eu penso que hai as campus, dúas, ou se casan ou non duran. Claro, hai exacto. os Ou dous casan extremos, para sempre os dous ou xa extremos. se rompeu. Claro. E despois, cos Erasmus pásame un pouco igual. Unha persoa que marcha de Erasmus eso non sae ben. Hai Pero que asumir a ti eres realidade. non eres de grises, ti eres blanco ou negro. Totalmente. Tú eres así, non permites que haya esas escalas intermedias donde É que surxe a vida realmente. Mira, Que te gusta, en mira. realidade son moi de grises, pero hai en temas donde se ve perfectamente que hai unha liña gris no medio, pero o resto é negro e o resto é branco. Claro, extremo. Non hai. Bueno. Pero é certo que unha das mitos que ten o Erasmus Sí. é que, Ves, que falábamos mito. orgasmus é que a xente vai a pasalo ben en todos os sentidos. A ver, é que novas culturas, pois, Claro. me parece algo atractivo. Non sei, xa non solo en todos os sentidos, que chegas ali sobreexcitadísima, en plan, mi má, que vou a ver, que vou facer, a quen vou conocer. Claro, e te xuntas con xente que está tamén sobreexcitada, entonces pues bueno, pues poden pasar cousas. Claro. Claro, pero Claro, pero claro. porque todo o mundo va predisposto nese sentido. Un Mira, pouco. é unha cousa que vou dicir eu agora mismo, que tamén vos digo que además non quero facer un panfleto aquí de nada, non? Pero cando vas pa lá, eu entendo que non fales o gallego. Vale? É que te poñas a falar en inglés. Ok, xa, noutro idioma, increíble se de repente vas a Italia e te vas a falar en italiano. Eres Duolingo, masterclass a tope. Pero, dende aquí, comento unha cousa, digo, propoño, se a xente que ven da fora ti habitualmente falas o galego é para comunicarte con elas, de repente falas o castelán, eu estou intentando mandar unha mensaje en positivo, vale? É dicir, creo que habría que falar en gallego. Por que? Acaban de chegar a este lugar, hai esta cultura e eu creo que deberían de estar mazo agradecidos de que lle faláramos no noso idioma. Aí o deixo para que hai unha pequena reflexión. Por que de repente, cos Erasmus, de repente cambiamos ao español? Si van a entender lo mismo. E hai un caso real de Xi'an. E Xi'an é un rapaz, creo que dos Estados Unidos, que se chaman Xi'an, non se chama Xi'an, que leva aquí, eu creo que dende setembro ou outubro, e fala galego como a nós. Mi má, é un monstro. E punto. Un craco, tío, este. Sí. Sabes? Había que un día traelo, a verdad, o fulano este. Sabes Porque fala genial. Sabes cando eran os... Como o Andy. Tamén, como Andy este, sí. O señorín este, bo tipo. Bo tipo. Sí, Moi bo eu tipo. en Twitter é moi activo. Que Sí, en todas as redes. É a única red que teño agora. Por aí che van a entrar por aí a van falar. a falar por aí. No, o que che vai dicir é que ahora, co tema da distancia e todo, ahora vivimos como nun mundo super hiperconectado, hai moitas formas de conectarse ca xente, ca tecnoloxía e tal, pero un Erasmus nos anos 90, aí era a tope, porque internet non había conexión, o sea, ti vas a... Xa ves. Era completamente destructivo nese sentido, o sea, era... Cunha brúxula, Cunha brúxula e igual un día se invertíamos polos magnéticos e nin a brúxula tiñas, sabes? E xa non podías facer nada. No, pero quero dicir que os anos... Ese era o Erasmus real, creo, o dos 90, o dos 80, sabes? O previo a todo o que hai agora. Agora, ao final, estás hiperconectado. E tens que estar dicindo ao teu pai e a tua nai, mamá, estou viva, Claro, mamá, estou vaste viva. fora, pero non acaba, a desconexión non é total. Pero en cambio nos 90 sí que era, literalmente, eu creo que era quitarte as castañas do lume. Ademais, tiñas que Xente chamar que ao diría ahora país. mismo, Sí, o sí. Erasmus de agora é a mili No, do siglo XXI. pois no, Bat. porque está Pero edulcoradísimo. que incluso para falar había como chamar ao país
para conectarte co país. Xa ves. Sí, Que tempos, a sensación de distancia Conéctame era con... E habría unha moitísima. señora que che poñía o... Aunque foras a Italia, que eso, que está a 2 horas ou o que sexa en Bo, aí a sensación de distancia era moi bestia comparado que hai agora. Agora esta hiperconexión, pois non sei. E que tal levades o de claro, é que eu digo, moitas veces estou por aquí, putos turistas. Turismofobia. Peregrín, non sei canto, fude chincho e máis todo, non? De repente que sucede cando vas a un sitio, a mí me pasado, non de Erasmus, pero viaxar fora, de queixarme dos turistas e dicir, merda, eu tamén son fude chincho ahora mismo. No, porque eso é o espírito que teñas. Eu non vou de turismo. Claro. Xa o deixei. Vas de excursión? Non vou a ningún lado. No, eu vou, pero non vou. Non é broma. Pero non vou a facer tours por a cidade, ir a este monumento, rollo facer as carrilanas, as montañas rusas estas, eso non descansas, eso non é nada. É mellor ir de tranquileo, de mochilero, pouco a pouco. A ver, eu se vou a París, vou velo Louvre. Claro. Hombre, sí, pero non vas en plan un mapa aí medido de todo o que vas a facer No, pero por estou horas. dicindo que de repente vexome no Louvre para ver a Mona Lisa cunha habitación, cun cuarto cheo de non sei cantas personas e digo, joder, putos turistas, e de repente é como, mierda. No, pero Ti tamén estás ocupando Sí. espacio. Claro, pero En Barcelona- pero é museo, é como se vas ao Prado e te sintes turista. En Barcelona, É máis meu. Teño o DNI do Reino de España. En Barcelona, un dos principais problemas que identificaban os turistas é que Barcelona estaba cheo de turistas. Claro. E se sentían mal. Ese era un dos perfectos. E drama, xa non nos vamos a meter coa Airbnb e todas estas movidas. Airbnb. Airbnb. É verdade. Pero decía, non o decía antes en broma. Eu desde que collín un pouco de conciencia o tema isto dos turistas, eu deixei de facer turismo. Pero os Erasmus non son turistas, eu por reconducir un pouco É o verdade, tema, é verdade, é verdade. ¿no? Pues, Pero por Ti seguir abrindo crees- este tema. Ti crees, hai Erasmus que sí son turistas, outros non. Pero hai Claro. Erasmus que veñen para facer turismo tamén. Bueno, é que ao final, claro. Hombre, algo faz, No, está a claro. clase solo non van. Ah. Van a facer turismo. Pero non é o E mismo, despois porque fan están o vivindo turismo de non se quedan no campus, faltan a clase para ir a sitios por aí. No, o que fan é o turismo de cando ven un amigo a visitar ou se fose aparello que sexa, pois falle o turismo de recorrido de, sabes, que ao final Claro. acaban sendo mellores guías turísticos que os propios guías turísticos da zona. Ou cando ven o de Españoles por el Mundo, Tamén. Elles van a enseñar, mira, pues este é un monumento tal sitio, Xa este non ves. sei que. É certo. Buah, É como me verdade. gustaba ese programa. E callejeros, viajeros. por aí. Viajeros. Iso mola, Sabes que me gustaría ben ser de callejeros viajeros ser eu o que vai ali de reporteiro, pero que me leven aos sitios caros. É que se mete Claro. na casa de todo Cristo. E lles dan Hoxe vamos, mazapáns sabes, e hoxe cousas. vamos a Arabia Saudí e nos vamos a quedar neste hotel carísimo. eu tamén quero. E está traballando a señora, que bueno, xa está. Xa acabou o programa. Punto. Pero cuidado ca mesa. Sí, non sei se... Bueno, eso que... Ah, lo de la- bueno, voltar a casa era un choque, ese era o para pechar o tema. Iso era o que lle dicía eu que había que facer cordón sanitario con esa xente, porque ven moi cansina. Eu deixaba os tranquilos. Exemplos? Que non te podes quedar a tomar unha Coca-Cola con esa persona No, porque ¿por vai qué? botar unha hora falando do seu Porque Erasmus. forza o acento, contando as batallitas, anécdotas de mierda que non me interesa, entonces cordón sanitario 2 meses. Imagínome en plan, buah, pues outro día fun a Conbarro, pues sabes que eu fun a Copenhague A mítica. Sí. e me costaba o doble a cerveza. Sí. Yo, Sí, estaba falando de Conbarro, pero vale. Calquera excusa é boa para sacar temas Claro, do Erasmus. claro, entonces eu cordón sanitario 2-3 meses que estou Cuarentena. tranquilo. Sí, sí, No, deixamos din que hai trauma que flipas despois do Erasmus. Claro, claro. O sea, o Que a choque, xente ten, o pasa mal. o choque ten que ser importante. Se pasas moito tempo lá, estaba super a justo, tes que volver e non queres. Claro, porque están sen traballar. Estás vivindo ben. No, pero tamén fas conexións emocionais con moita Bueno, xente. claro, que como deixes ali alguén ou xente así que che importa e que che deixou huella, Que son- gestionate Pero, eso. pero sabes que cando marchan pa lá deixan a moita xente pegando huella aquí e lles tira dun Pero pé. saben que van a claro. volver. O outro lado non é igual. Xa. Claro. Claro. Cantas parellas Erasmus haberá no mundo? Muchísimas, Sabes que eu creo que dixeron, va, eu ao final vou vivir ao teu país, que Haberá Sí que hai, sí que hai. un foro Erasmus. Sí, tipo, segurísimo. Sí que hai. ¿no? En Reddit hai cousas, seguro, que eu investiguei. Pero hai grupos de Facebook aquí en Santiago dos Erasmus. Bueno. Que se non é- Metémonos en plan- Non che deixan, xa aproveito. claro, sí. Erasmus. É unha Non che deixan. moi secta, É que por eso vos dixen. É que Endogamo, acreditación tes que o pasaporte que eres de outro lugar ou como vai? Chamándome Carlos Vieito xa non me deixan entrar. Claro. É que enche dixo que ti non pudeches nacer en Ámsterdam. O sea, Es país galegos que emigraron para lá. non- Ah, non deixan, non bueno. deixan. Teñen que filtrar de alguna forma, teñen que Perdona. filtrar. É moi endogámico ese mundo, E de endogamia vamos a seguir falando. Sí. Endogamia entre mequemeques. Porque a Vale. persoa que se lle mandou preguntas contestou. No.
Así que se queres seguir facéndolle preguntas, Pero acertou. Acertou as dúas? as tres. Como os tres? Sí, Bueno, a van primeira tres. que Bueno, a era- primeira que é un 6, porque todos os números en España empezan por 6. Queres seguir mandando... E cales eran as Claro. respostas? Xa non me acordo. Respostas de... Bueno, o Roboz Emilio era O unha Roboz delas, que me Emilio, acordo. Por si hai xente que Paula tamén está Carballeira, vendo. Paula Carballeira era outra. E a primeira non me acordo e a xa, primeira verdad? Non non me estou acordo anotando. Cuarta. Bueno, xa te irei dando os números para que... Ou esperamos Home, ao eu final. sei o teu número, pero... Bueno, é podemos verdad. esperar ao final e darlle o completo e se falla algún, pois Darlle nese ese- non darlle un Non número. darlle ese. Poñelle un guión. O co en branco, unha X ou que sexa. Vale, me parece ben. Pois eu pensei, como dixeras que non contestaba, eu pensei que se iba a acabar a historia e que xa non tiña que pensar máis. Así que non pensei, pero improviso unha agora. Improviso unha pregunta agora, A rápido. Tamén relacionada cos meque-meque. Vale. Houbo Encántame cando faz eso. houbo un programa no que trouxemos unhas Intentáchelo facer. No. Vale. para darlle máis potencia, el redoble de pois tamén lle sai ben. Vale, a ver, por favor, Xa paro. por favor. Houve un programa no que trouxemos un montón de obxetos e de cousas, creo que eran un especial. Foi fai pouco, no especial. No especial de 100, o especial 100 programas, ¿no? Oh, este é moi recente. É moi recente, é sí. moi fácil. No, pero para saber si está ao día esta persoa. Ou non. O día está porque escoitou os últimos. Bueno, é verdad, é razón. Bueno. Claro, Miguel. Vale, Está nervioso. Pois Notas que non foi de Erasmus. aquí, cal é o programa no que recibimos e abrimos o paquete no que veu Maximus. Por certo, Maximus, grazas por responder ao vídeo. Fixenos moita ilusión. Sí, foi un pouco por eso tamén. En que programa? É fácil. Moi fácil. É fácil, en que programa? Básicamente porque o nome do programa se chama así. Non me acordo como se chamaba o programa. É moi fácil. Non o dixas. Bueno, porque pois se é- complica. Xa está, xa Vale, foi. pois é Alguna fácil, tiña foi- que ser difícil, o Veña, sea, fácil. Vale, pues vai. Temporada e programa onde abrimos e nos deron a Maximus. Vale. Xa está, ¿no? Sí. Vale. Ai, que ilusión me está facendo esta cuestión. Creo que isto non Que non interesa. che vai non facer interesa a falta nadie. ir a first date. Non lle interesa a Miguel. nadie. É verdade, vai te preparando, vai facendo un A vídeo. verdade que pa me hacerte. vades enviar, é certo, teño. Sí. Pero facemos nós. Ti, O vídeo de presentación temos que facerlo nós. a ver, ahora en serio, Miguel, vai totalmente en serio. Eu vou como Se nos- embaixador dos mequemeques. Se nós facemos un vídeo, yo mandamos a First Date dicindo, mira, temos Sobera. un colega, sí, Vale. que tal e cual, seámoslle os vídeos do programa. Eu vou na liar ali. No, eu creo que daría datos básicos, tipo, gustalle dar Gusta, información sobre a temperatura atmosférica cando contas historias, Cando falo de recordos, sí. mola lle gastar moita pasta en legos, tipo de información que o defina como Sí. persona. Vale. Kubrick está sobrevalorado. Moi sobrevalorado. Ti, ora fora coñas. Además era un maltratador de actores. Pero fora coñas, se nos mandamos un vídeo e chaman de 4 de Mediaset, vai dicir, vale, mandade o vosso colega, ti irías. Mira a cámara, mira a cámara. No, Eu mira, iría, pero mira a iría cámara. rollo embaixador dos mequemeque. Aliala. No, aliala no. No, Irías conocer a unha o sea, persoa. non iría a liala en plan chungo. A ver, pensa que vas a ter unha persoa ali Sí, hombre, non que llevo- vai ir buscar o amor e non podes ti, eu viño aquí a rir. Vale, pero vou aproveitar todo o que poda para falar do Sí, do noso libro. Merchan, Evidentemente. Claro, e levas o gorro ese incluso, eu creo que ligarías que Claro, entro con Tens esto. que dicir varias veces, suscríbete. Sí, claro, eso é o obxectivo 1. Logo hai outros obxectivos. Podo contestar ya, Antón. Hostia, Antón, videollamada. A ver, A ver. Antón está A ver, Antón, estamos puto grabando o programa Pero estás directo, ahora en directo. Pero ves o número, non se ve o número. No, pero escoita, ponno no micro para que a xente escoite. aí, pois non. Ahora mismo está saindo no programa. Ai, merda, non quero que se vexe. Mira, trae. Espera, como se bloquea así? ¿Así? No, peor. Estás liando como un móvil novo, tío, non me lo xa- É que non quere que se vexa cal é o mecajocho. Espera, creo que Non quere que se vexa no. entre bambalinas. Mequerrocho, que sempre confundo mecajocho con... Bueno, pues non sei. Da igual. Que estás en directo. Vale, pois aproveito para que me escoite todo o mundo decir que necesito a axuda de Mike. Que necesitas? Miguel Gómez Abad, como se lle coñece. Vale. que me Pero cando chega a casa fagoche un vídeo tutorial de eso que necesitas axuda, non te preocupes. É de montar Sí, legos. Non podo dicilo porque vos aí sodes do Breogán.
Sí. Aquí Xusto estábamos falando de Maximus. Maximus a tope. Claro. Entonces, bueno, son gestións que teñen que ver con un equipo rival que O Leima. non quero tampouco. O lema está descendido, por desgracia. Vale, pero ahora chegar a casa facemos esas xestións, vale? Non te preocupes, que fago un vídeo tutorial. Un vídeo tutorial. Oye, Antón, Dime. escoita. Dille a Miguel que vai a First Date, só. Estámoslo comentando en serio, Que vai a donde? A First Dates. Uf, Non... Ves, non é bo plan ese. moi divertida, Pero que vou ir de embaixador dos mequemeque. Mete ruido eléctrico, Como... Ojalá che emparejasen con algún destes personajes ou personajes que hai por aí que son bastante interesantes, Sí. Porque ti eres unha persona moi correcta, moi seria, moi tal, e No. verte falando con alguén personajillo podría ser moi divertido, Pero que fan a propósito para o salseo logo en redes e poder recortar vídeos e tal, e que suba audiencia. Fan esas a propósito, xuntan a xente a veces incompatible incluso, eu creo. ¿No? Sí. Estás... Pero igual está scripteado, de todas formas. Sí, hai script, seguro. O sea, hai guión. No, Pasan non chulo. hai, que non hai. Ah, ti sabes, porque Sí, coñece sí. xente que foi. Jolín, Iván de Super 8, que é unha persoa coñecida, foi de verdad e non hai guión. Vale. A que sí? Pero A non que hai sí, Martín? Pero non hai directrices de que podes decir que no. Ti podes chegar ali e decir viva e un dictador. A ver, sí, porque xa pasou. Xa pasou, claro. Xente que decía que con Franco se vivía mellor e cousas así. No, tú aí total libertad. Claro, eu vou dicir viva os mequemeque, non podo Sí. dicir. Claro. Suscríbete. A Sobera, vou yo dicir. Dalle like a este vídeo. Vou yo coller por aquí polo cuello, Sobera. Antón, Polo o asunto que vamos mandar un vídeo Miguel máis eu para que sea máis efectiva a elección de que Miguel vaya a First Dates. Como Miguel máis. Bueno, Carlos é ali. O sea, claro. A ver, a idea é que Lidia e máis Lidia confusión. máis eu imos facer un vídeo, porque sabes que hai que mandar un vídeo, pois nós imos facer un vídeo dicindo, temos un colega que quere ir a First Dates. Podédelo chamar? Pois vai Miguel. Claro. Eu vexo que pode ir. Mira, unha última pregunta, deixámosche de marear a cabeza. Ti onde fuches Vale. de Erasmus? Eu estuve en Eslovenia. Ves? La outro que estuvo fodendo. Digo, que tal estudaches? Estudaches moito? Bueno, a ver, a mí non me quitou nadie a mítica época de exámenes. É certo que non foi tan dura como son aquí, pero bueno, esa semaniña dúas encerrado na Biblia non me quitou nadie. Pero conta ese vídeo famoso no que saes que te sacaron en jugones. Que dis? Que saíches en jugones como un miembro facendo uns altercaos aí en Maribor. Como foi eso? A ver, era o partido de Maribor contra Sevilla, unha vez que o Maribor por algún motivo se clasificou para Champions, que é como se clasifica un equipo de segunda B, é dicir, aquelo foi, vamos. E nada, pues fomos por ali facer la previa ao redor do estadio, que así como paréntesis, tamén me colei nese día para ver o partido, pero eso é outra historia. Entonces, bueno, estábamos por ali e Jugones sacou un vídeo falando dos ultras e salgo eu ali un pouco inmiscuído entre la gente. Que manda algún contenedor. No, salía tranquilo. Bastante el pego, Estabas mimetizado. No, estaba cas mans nos petos aí, tranquilo. Eu pensei que ibas a decir, falei con Pedrerol. Imagínate. Entrevistoume. No, pero mítico momento de la policía, no sé qué, bengalas, no sé qué, imágenes de bengalas, imágenes de cosas así muy violentas y de repente entre todas esas imágenes no reportaje Ti comendo aparezo pipas. E aparece por aí Antón. Sí, pues básicamente, eu por ali simplemente. Cunha comisola do Obradoiro. No, No, facía bastante frío como para ir en manga corta. Bueno, pois nada. Pois nada, Antonello. Sí, vale, perdón interrumpirvos o programa. Nada. Un placer. No está Non me non é acordaba interrumpido, de que- Non, Son 300 euros. non interrumpiches nada porque estás dentro do programa. Sí, deches bo contido. Gracias. Ala, pues bueno, falamos despois. Chao, Abueliño. Chao. Bueno, Bueno, está claro, mandamos o vídeo a First Dates. Esto Vale, acabouse. sí, despide xa isto, ¿no? Sí, porque... Ui, é verdade, sabes Ui, canto ui, vai? ui, Canto ui. vai? Vai moito. Mamo, Ben, jogún, ben, ben. Dios. Pensei A que mí iba- parece unha pensei que iban barbaridade. 50 minutos, No. Vale, dalle. Pois, Estamos genial. facendo os programas últimamente moi relajados.
Moi relajados. O sea, moi relajados de que nos suda a perrecha toda que acaben 10 minutos máis tarde. Sí, eso non pode ser. Pero bueno, é que o pasamos ben. E pois veñen chamadas como Claro, esta hai que aproveitar as intervencións que diviñas. Antón ao Claro. final é un meque 100%, pura Total. cepa, ademais. Xa non sei xe o que che está mandando, o que che está facendo o da Claro, a mellor é unha impostora ou un impostor. No, Eso sí, eso Non creo que se eso- montara un perfil tan real. Tan currao, ¿no? Claro, en plan, Xa. con fotos super antigas. En Bueno, plan, eu sempre sospeitarei. A non ser que, sabes, Antón facéndose unha conta de Instagram en 2023 Para facer a Preparando broma este ahora. para facer a broma. Para facer a broma 5 anos despois. A ver, podría. Curradísimo. A ver, Está eu increíble. aplaudiría. Sí, sí, Sería a mellor broma que vi nunca. pode ser. Pero non o saberemos hasta que dias todos os números. Claro. Así que, bueno, nada, que moitísimas grazas a Miguel, a Lidia, a Martín e a todas vos fora de ou non de Erasmus por escoitarnos. Así que, nada, espero que o pasades moi ben e que se sates moi felices. Chao, chao, chao. Goodbye.